Eu cantaba cancións que teñen historia. Hombre de las 30 novias y conmigo 31, si te hacen como yo, te quedarás sin ninguna. Cancións moi simpáticas e divertidas. Que che enseñou esas cancións? Eu aprendinas tamén antes, cando hai unha por de farra afiada. Agora queremos que coñezades a Juan de Martís e a súa envexable vida tranquila. É a vida que el quere e a aldea de Axeitos é perfecta para iso. O tempo pasa a modiño e Juan desfruta dos pequenos placeres. Facer os labores, atender o campo, as viñas. E onde está o segredo? Pois en facelo cando lle peta, cando lle dá a gana. El sofre vendo como agora se abandona o campo ou polo pouco aprecio que se lle ten o entorno. De feito, ao pé da súa horta está o dolmen de Axeitos e coida como se fose del. Juan é un home moi peculiar e foi o mellor bailador de todas as fiadas. A fiada xa era sempre xunta nunha corte que estaba vacía e uns cantaban e tocaban a pandereta, outros bailaban e despois remudaban porque os que tocaban tamén quería bailar e así pasábamos a juventud. Os que tocábamos antes e cantábamos ninguén nos enseñou. Eu, por exemplo, iba a unha festa e ali vi un que bailabas e te fijabaste e o que lle gustaba a mí gustábame e por outro día echaba a cacetería grabado e bailaba o Inoeira. Antes era moi divertido, porque dábamos tocando, bailábamos e se rodeaban todos, toda a xente e despois se aplaudían. A fiada, dichosas fiadas, Sí, pero mira, a vida de antes non era como agora. Nós íbamos para a fiada e son mellor 20 ou 30 xuntos. Nós botábamos cancións ás mozas e as mozas a nós. E que cancións lle botaba desas mozas? Así cancións picantonas ou non? Pois mira, sí, decías que me querías y que de veras me amabas, pero no sabía yo la traición que tú me armabas. Pero no sabía yo la traición que tú me armabas. Claro, e cantándolle a unha muller era fácil namorala, non? Ou non? Nos cantamos, ya. Digo un home que soubera cantar, que soubera bailar como a ti. Home do sombreiro torto cantámonos elas. Só podes ir pundo dereito, que ainda a ti non é lo home, que eu na miña cama deito. Juan, como xa podedes imaginar, era o mozo máis requerido das festas da zona. Agora o corpo non lle obedece, está un pouco pachucho e xa non pode bailar como antes, pero sí aprenderlle aos rapaces de Taume. Con Susana vai lembrando aqueles anos nos que para divertirse facía falla pouca cousa, moi pouca cousa. Cando eu era mozo, había unha romería e íbamos todos xuntos. E divertíamos tanto polo camiño como despois alá. Porque se dires a casa, as pandeiras e a xente a cantar. Había unha festa, por exemplo, na Madalena, ou en San Benito, e unha señora levaba a comida nunha cesta. E os outros toda a día detrás cantando e tocando con bromas. Mira, vou velar un punto da jota. E así, despois, sim, hai o outro que se repica aí, que é a atacar. Moi ben, moi ben. É bonito ese, Falta xo agarrado. Non ves que? En mi teu grupo que ves bailar, non ves bailar así como a mí. No, pero esa é unha forma peculiar daqui, non? Pero que van andando, mas van andando, van así. E nós non íamos así. Vas a estar ratificando todo o tempo. Todo o tempo, a cinicar o corpo.